¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Hoy vamos a continuar haciendo balance de lo que han sido estos 3 años en diferentes concellos de la comarca. Llevamos aproximadamente algo más de un mes pues analizando lo que han dado de sí estos ya más de 3 años, y hoy queremos volver sobre un municipio que ya pues hemos analizado en alguna que otra ocasión. Se trata de la Real Villa de Neda. Queremos conocer, además de lo que han sido estos 3 años, pues un poco el presente, desde diferentes ámbitos: el presente económico, el presente social y el futuro más inmediato, el futuro que nos lleva a hablarles de los meses que quedan para que se complete esta legislatura de 4 años. Todos estos asuntos hoy los vamos a tratar con el portavoz del Partido Socialista en Neda, Ángel Alvariño. Muy buenas tardes, señor Alvariño. Buenas tardes. Bueno, bienvenido a un programa más, en este caso para hablar de 3 años que yo no sé si para el PSOE han sido intensos o han sido 3 años, digamos, de 3 años más tranquilos, ¿no? ¿Cómo han sido? Bueno, para nós, feito unha evaluación pausada, porque nós tiñamos xa pensado facer pues, unha evaluación incluso antes das eleccións europeas, porque realmente as votacións foron no mes de maio, pero creemos que podíamos confundir o que é a opinión de valoración como algo electoral. Esperamos agora a este momento, porque é unha cuestión xa pausada. Vemos que a realidade en Neda, esa esperanza que tiñan os veciños, e que tiñamos moitos, incluso eu que tiña esperanzas, de dicir, ese cambio de Terra Galega a Partido Popular con un goberno tanto na Diputación como na Xunta, no goberno central, podría acarrear unha serie de inversións e melloras no noso concello. E a realidade que nos encontramos nestes 3 anos é totalmente diferente. Estamos vendo que non hai esas inversións que se prometeron, prácticamente nada. Se siguen anunciando, e de feito se fala de que no próximo ano pues, poden vir, é dicir, estes 11 meses que quedan antes das eleccións, pero a día de hoxe non hai nada. Unha serie de envidia sana que teño, que sempre falo así respecto aos outros concellos que solicitaron eses obradoiros de emprego, eses programas de cooperación donde permiten que determinados veciños de Neda que están nunha situación de desemprego poidan traballar, prácticamente son nulos ou veñen con capacidade mínima. Realmente estamos vendo que hai unha falta de previsión, e esa falta de previsión e esa falta de inversión tan importante que é necesaria en estes momentos en moitos ámbitos da vida, e estamos vendo. Eu recordo xusto antes das eleccións cando o grupo de goberno públicamente me pedía que ratificara as miñas declaracións cando anunciaba o peche da gardería infantil, porque aquel momento por circunstancias tiña o neno ali naquela escola infantil, e a realidade é distinta. O tempo me dou a razón. Eses 3 anos despois estamos vendo que Neda a día de hoxe non empezou ni unha obra, nin temos o proxecto, polo menos xa para comenzar, desa nova gardería que podía sustituir ao Principiño, co cal os veciños de Neda estuveron durante 3 anos desplazándose a outros concellos, e mentras tanto vemos a envidia, ou temos concellos ao lado que si montaron esa gardería, que xa puxeron o equipamento e que teñen pensado pois xa comenzar no mes de setembro. Esa é a realidade, esa depuradora que necesitamos, as aceras, os camiños, é dicir, estamos falando de todo o que é o ámbito social de Neda. Por lo tanto, nós tiñamos esperanzas, e eu realmente estaba esperanzado con todos os colores políticos. Eu recordo no ano 2007, cando gobernaba o bipartito en Neda e estaba Carlos Pita naquele momento, pois viñera un montón de inversións. Eu creía que podía ser. A situación económica é diferente, tamén non hai que dicir, pero, bueno, realmente de non vir moito a non vir prácticamente nada, sobre todo a Xunta de Goberno Central, pois prácticamente eu creo que é negativo e non é para valorar positivamente a actitud do Goberno de Neda. E esta falta de previsión que digo eu e a maiores de proxectos, estamos vendo nunha cousa moi concreta que non ten nada que ver con inversións, pero coa biblioteca, unha biblioteca que donde o pasado 26 de abril se fixo un homenaxe ao anterior bibliotecario, que incluso estuvo un ano máis aí para ir acomodando as posibles personas, ou posible persona que pudera quedar aí ao frente, ou ese equipo para continuar coa biblioteca, pero
o certo é que se fixo homenaxe de todos os veciños, encabezado polo goberno local, pero a día de hoxe prácticamente está pechada, e cando non está pechada é que está atendida en horario pois de oficina, vamos, da Casa de Cultura, por personal que se dedica a outras cousas. Entonces nos botamos en falta esa falta de proxectos, esa ambición que contrasta un pouquiño co que ven da Diputación da Coruña, e iso sí que o temos que diferenciar. A Diputación está facendo unha serie de inversións moi importantes en Neda, pero é única, e polo tanto o balance non podemos considerarlo positivo de ninguna maneira. Bueno, hay muchos aspectos donde el PSOE es crítico, como bien acaba de señalar el señor Alvariño, pero yo no sé si entre todos los proyectos que ha señalado hay algo que le duela más por encima del resto de cosas, hay algo que diga, bueno, pues ahí sí que nos duele, ¿no? Que no se haya hecho tal cosa, ¿no? Realmente esos anuncios, ¿no? Porque moitas cousas no programa electoral se daban cousas por feitas, e nós seguimos apostando pola escola infantil, que xo dicíamos que para nós é fundamental, porque é unha forma de traer personas a vivir a Neda. Temos que ter en conta que cada vez Neda queda menos personas para vivir, que se marchan a outras zonas, porque moitas veces esas parexas xóvenes que en un momento como actual necesitan deixar os nenos, e sobre todo para que os nenos se desarrollen xa nun ámbito normal da sociedade actual, pois non teñen que desplazarse a Fene ou a Narón, ou este caso a partir de setembro seguramente a San Saturnino, pero se daba por feito cousas como o centro de día, que eu sigo apostando, e aí contrastamos a opinión que ten o goberno local e a que temos nós é totalmente diferente. O centro de día de un lugar, e eu preguntei a varios concellos da comarca ao respecto, e a xente sí que está moi contenta e necesita os centros de día, porque eu digo, por mí e por moitas persoas que necesitamos a mellor ir traballar, porque temos persoas maiores, e esa persona, pois, a mellor está máis cuidada e máis atendida nestes centros durante o día, e a noite ven para casa, o fin de semana está coa súa familia, cos seus netos e cos seus fillos, e se daba por feito xa incluso no local do Empedrón. Por lo tanto, claro, eso prácticamente, eu non digo que sea un engaño, realmente é unha falta de previsión do goberno local, igual que o da Gardería. O da Gardería me recordo esa petición de rectificación, pero a maiores se dixo aos veciños que se iba a facer en determinados puntos. O primeiro pois foi no centro cívico, despois ibas na escola San Isidro, despois en Maciñeira, despois na Cudo Pouso, e eu non digo que o grupo de goberno non creera, eu estou seguro que creía que iba a facelo así, pero que non tuveron a capacidade política para leválo adiante. Hombre, de tanto que na Cudo Pouso incluso se acondicionou o entorno desde un punto de vista de vegetación, se entrou incluso naquele local que tiñan cedido unha asociación, pero despois a realidade é outra, non? Esperemos que se conceda. Nós queremos que se conceda e que se dé dunha vez por todas ese centro de día que necesita Neda. E a maiores son un montón de obras, todo o que son melloras en infraestructuras. A red viaria está nun estado lamentable. Claro, e nosotros que cada ano se contrata unha empresa diferente para facer a limpeza de parques, xardís, red viaria, pois eso é contraproducente, porque ao final o tempo nos dá razón. Estamos vendo que cada ano temos que cambiar porque se denuncia o contrato e porque non están facendo ben, cando se podría contratar empresas de Neda como se fixo históricamente, e esas empresas obligarles a contratar personal que está en desemprego en Neda, como fan outras concellos da comarca, ou incluso comprar maquinaria, como fan moitos concellos. Bueno, pois no tema no plan de urbanismo, pois se nos di que hoxe, por certo, se nos chamou unha chamada do alcalde no día de onte a mediodía para entregarnos ese plan de urbanismo, o borrador, para saber, bueno, pero claro, se nos dixo que se iba a constituir unha comisión e que íbamos entre todos, pois, bueno, intentar pois levar adiante este plan. A día de hoxe eu non podo valoralo de ninguna forma. Sí, é certo que tuvemos unha charla moi enriquecedora co arquitecto municipal, onde nos explicou a persoas que somos alleos ao tema do urbanismo, pois por onde podían ir os tiros, pero sin máis non temos unha valoración. Non houve nada se fixo por parte duns técnicos que teñan a súa sede en Madrid, o cal, bueno, pois temos que valoralo cando vexamos algo, porque non sabemos por onde vai eses temas. E pois o resto de inversións que se prometeron e non hai, ou que se deberán facer. Eu creo que hai moitas inversións que se deberán facer, pero que a día de hoxe, bueno, a parte da situación económica, pois non se fixeron. Eu creo que foi máis un tema de gasto corrente. O gasto corrente de Neda foi exagerado todos estes anos. Hombre, parece que veu un secretario novo que empezou a poñer un pouquinho de orden porque non se daba feito. Aquí tuvemos a escola o Xubiño, tuvemos comparándonos cun concello que Narón que ten 10 veces o noso presuposto. Claro, cando entramos nun tema deses, pois temos dificultades, non, para facelo. E a mí non digo que non me gusten a Xubiño e todo o demás, me gusta todo, pero claro, temos que establecer as prioridades. Pois
pois a feira de Navidad, a feira esta de como era, medieval, é dicir, todos estes temas que se foron un montón de diñeiro que eu creo que ao final pois redunda en que non se pode invertir, e a eso xa aumentamos todo o gasto corriente en personal. Temos que ter en conta que os anteriores grupos de goberno antes de 2007, pois as percepcións económicas que tiñan por asistir ao Concello eran sensiblemente, pois estamos falando de 7, 8 veces menos que este grupo. Claro, cando temos esa situación, pois non dá para axudar os veciños. E no tema social, pois bueno, pois a realidade é que, bueno, pois cada vez hai máis desemprego, pero que non chegan para combatir o problema que temos nestes momentos de desemprego no noso Concello. Hablaba antes de un plan importante como es el de urbanismo y comentaba que le falta información al Partido Socialista para hacer una valoración, digamos, algo detallada, ¿no? Exactamente, e tamén dicía que onte recibí unha chamada do alcalde dicíndome que esta mañá pasara por o Concello, porque nos iban dar en soporte, non sei se digital e papel ou como sea, nos van dar o primeiro avance para no plazo de 10 días ou 15 días pois leválo a pleno, non? Nosotros non podemos facer unha valoración, nos hubiera gustado porque entendemos que non pode ser que o equipo técnico que este en Madrid pois leve un plan xeral e decida onde se vai aumentar en Neda. Eu que me dá a impresión polo que temos e a charla que temos, porque tamén é certo que isto se utilizou desde un punto de vista electoral nas pasadas eleccións europeas, e eu recordo nunha nota de prensa onde se nos decía que, bueno, se decía na prensa, que o equipo de goberno da oposición se iba a encerrar 2 días para analizar o plan xeral, e a realidade foi outra. A realidade é que o equipo de goberno se atendeu o primer día, a nosotros se nos atendeu o segundo día, durante un par de horas aproximadamente. É verdad que o equipo redactor expuxo ali en líneas xerais o que podía ser, pero sin ir a temas onde nos permita a nosotros valorar. E eu teño que reconocer que, falando co técnico municipal, co que teño a relación como con todos os funcionarios do Concello, pois me decía que para facer unha valoración exhaustiva e tal, fan falta un par de semanas aproximadamente. Por lo tanto, nos hubiera gustado máis que se levara pois esa comisión de seguimento, que se fora señalando pois onde se podría facer e o que se podía facer, porque a mellor eu non digo, e eu entendo que o plan xeral que se planteou no ano 2002, pois que viñera denegado da Xunta no ano 2007, pois era ao mellor ambicioso demais, porque as circunstancias socioeconómicas daquele momento así o requerían, e neste momento sabemos que o boom do ladrillo e todo eso pois son máis restrictivas, pero a realidade é que, e do que se nos acusa o goberno, o que son os socialistas en Neda, é que estamos 28 anos e non hemos quitado un plan xeral. Eu escoitei outro día nunha cadena de radio o alcalde dicindo eso. Non é verdad. O goberno anterior, do que eu non formaba parte, ni ningún dos compañeros dos que estamos nestes momentos no partido en Neda, pois o alcalde Pito ao frente pois quitou as normas subsidiarias que, según reconoceu o propio equipo redactor, son moi boas, que valen para Neda e, por tanto, que estuveron funcionando moi ben, que no ano 2002, cando xa estaba feito o novo plan xeral, é dicir, prácticamente 10 anos despois, pero xa os 7, 8 anos xa se empezara a facer un novo plan xeral, pois xa había algo novo, pero que un cambio normativo que afectou a todo Galicia, e tanto afectou que, de feito, é previsible que este ano volva a cambiar a lei do solo. Esa nova lei que saleu o 31 de decembro do ano 2002 fixo que houbera que refacer todo, nun momento que era moi complicado facer plans xerais. Por qué? Porque os equipos técnicos, sobre todo arquitectos e parexadores, estaban redactando proxectos de vivendas. Era o momento do boom da construción, que o cal era moi complicado. A partir de aí viñeron cambios normativos. Cada vez que o equipo redactor arreglaba o proxecto, pois viña outro cambio normativo, e así hasta o ano 2007. Pero 2007 hasta o ano, hasta a actualidade, estamos falando de 7 anos, pois prácticamente non houve cambio normativo ningún, e eu tampouco entendo por que non se retomou aquel plan do ano 2007, se corrixeu o que mandaba a Xunta e se volveu a mandar. Pois foi o que pasou ahora mismo. Nós sabemos que no mes de xaneiro veu correxido a Xunta con unha serie de puntualizacións que tampouco pasaban, se mandou ao Concello, o Concello rectificou, e agora se vai levar a pleno. Pois eso é o que tiñan que haber feito no ano 2007, e non nos habíamos perdido estes últimos 7 anos que realmente foron importantes. Con todo, non podemos facer esa valoración. Nos hubiera gustado que esa comisión que se prometeu se fora adiante, e a partir de aí, despois de analizalo, pois podremos
vamos, decir como si é un plan bon para Neda, si é mellor, peor, que facer ao respecto. Decía el alcalde que no quería que ese plan fuera, digamos, tuviera algún color político, que quería que fuera simplemente técnico. Sin embargo, el Partido Socialista reclama una reunión entre los grupos, ¿no? E de feito ahora ten que haber, e dice que non vai a aprobar son os políticos que viven aquí, non os señores que viven en Madrid, porque, a ver, non ten nada que ver a xeografía de Galicia coa de Madrid, menos a do noso concello. Por lo tanto, hombre, eu non estou dicindo que nosotros fóramos a influir para mellor ou para peor, pero sí establecer eses sitios que ao final eu creo que, polo que me dá impresión, sin ter moitos conocimentos, e o que se filtrou a prensa, porque o que filtrou a prensa non foi o equipo técnico de Madrid, non foi Altadis, foi equipos os políticos do Concello de Neda. Ese polígono industrial de baixa densidade que se fala na zona de Codoposo, pois xa era algo, estaba no plan anterior. Eses aumentos, porque Neda, se ten a suerte que está tendo en determinadas zonas que está medrando, pois población realmente xoven, pois se está recollendo todo, prácticamente todo o que había de antes, non? Vamos a esperar a ver que sale desto, non? Pero creemos que xa se debía haber retomado no ano 2007, correxir, igual que se fixo ahora, e sacalo para adiante. Non culpamos ao equipo de goberno porque eu creo que foron demasiado optimistas, e a veces cando un entra e non calcula ben os tempos, pois se equivoca. Eu recordo aquela reunión na Casa Cultura onde decía o alcalde que en 8 meses estaba solucionado. Prácticamente levamos 7 anos e, bueno, a ver se empeza agora. Con un posible agravante, perdona, que é que temos unha nova lei do solo no Parlamento, que é probable que se aprobe antes de final de ano por parte da Xunta de Galicia, e non sabemos como vai influir, se vai haber que corregir todo eso. Por lo tanto, tamén aí temos que ter cuidado con ese tema, va a ver se de unha vez por todas pois Neda pode ter ese plan xeral que o necesita. E somos todos conscientes que o necesita, pero a ver por onde va. Bueno, antes de revisar de una forma más detallada ese plan, señor Alvariño, ¿tiene el PSOE unas líneas generales claras de por dónde debería ir ese plan y qué objetivos debería tener? O que temémolo, de feito, xa se elaborara no seu momento, é dicir, que permita crecer en Neda ese polígono industrial que falábamos, establecer un cementerio municipal, dotar de zonas de equipamentos toda o que son diferentes parroquias do Concello, e non dá para moito máis. Neda ten 24 km cuadrados casamente, e polo tanto eu non entendo como a día de hoxe, despois de 7 anos, pois nos encontramos con esta situación. Pero bueno, si o tiñamos, e de feito xa se elaborara, que era moi ambicioso, pero claro, as circunstancias do ano 2002 non teñen nada que ver coas do ano 2012, non? A situación é totalmente distinta, pero que permita crecer, que permita vivir, porque Neda é un sitio de vivir, pero vivir cómodamente, que con infraestructuras que a día de hoxe, pois a mesa maioría, a pesar de que temos unhas vías de comunicación envidiables, nos podemos conectarnos pois coa meseta sin pagar un euro de autopista, porque é pola zona daqui de autovía de San Saturnino, pois bueno, temos que mellorar moito. Bueno, sin duda el plan de urbanismo algo muy importante, y otra cosa no menos importante, de hecho yo diría que básica, es el área económica. Las últimas informaciones que emitía el gobierno local era que la deuda actual se había rebajado hasta los 900.000 euros. ¿Qué datos tiene el PSOE? Y no sé si coincide este partido, señor Alvariño, con lo que dice el gobierno local. A ver, a realidade é que quen está mandando a política económica dos concellos Madrid, e de feito Madrid está poñendo unha serie de restriccións que están aí. Iso é a realidade. E outro día eu escoitaba aquí un alcalde da comarca, en concreto o alcalde da Capela, porque eu escoito, a vexo, cando non poido estar en directo, pois vexo por internet, que é unha cousa moi boa que ten este canal de televisión, pois escoitaba e dicía que, claro, ese superávit que teñen porque non pode invertir nos concellos, e nós botamos de menos eso. Pero a realidade en Neda é distinta. Estamos nunha situación económica totalmente diferente a outros concellos, e é certo que se rebaixou por imposición do goberno central. Eu creo que as entidades locales non son os problemas do déficit económico que ten España, do que, bueno, pois moitas veces acusa o ministro de Economía aos concellos pequenos, e en concreto Neda non tiña ni esa deuda antes ni a ten agora. Pero temos que ter en conta que desde o ano 2009 os concellos, e en caso da provincia da Coruña, e Neda utilizou sempre o máximo que podía da partida que ven do plan de obras e servicios da Diputación, máis do 50% vai a gasto corriente, que se permite para facer gasto corriente. Pois a pesar de todo eso, a pesar de esas posibles desas subidas de impostos que houbo,
Esa subida de valor catastral, que é importantísima, e eu falaba onte con un veciño e me dicía, bueno, se produceu xa este ano, donde temos unhas plusvalías que outros concellos non teñen e que temos personas que teñen que pagar 10.000, 12.000, 14.000. Temos un compañero con 14.000 que heredou unha casa da súa nai. E iso temos que corrixir. E hai forma de corrixirlo. De feito, levamos nos unha moción para que se aplicaran as bonificacións do 95% a estas plusvalías cando a adquisición sea de bens inmuebles de vivenda habitual. Bueno, pois, independe de eso, é unha puntualización sin máis, porque se poden facer moitas cousas polo ben de Neda. Pois, a pesar de todo eso, Neda, este ano estamos sin presupostos. E estamos sin presupostos porque o goberno local non quixo elaboralos. Por qué? Pois eu entendo por que non os quixo elaborar. Porque iba a ser restrictivo. Porque no ano 2012 non fixo os deberes, tiña un déficit na conta xeral reconocido de máis de 150.000 euros, porque gastou máis do que lle permitía, e así o fixo estes anos, pois o que digo, a feira medieval, todos estes eventos que nos levaron un montón de diñeiro, pero que na realidad non aportaban o que tiñan que aportar. No ano pasado volve a haber un déficit bastante menor, estamos falando solamente de 30 e pico mil euros, estamos, pues bueno, por lo menos menor, pero a realidade económica é que non estamos correxindo esa situación. Eu creo que se podía facer o mismo e moito máis, pero con menos. É dicir, se temos que contratar unha empresa para a limpeza de parques e xardís, por que temos que coller unha empresa prácticamente de órdenes ou de outros lados cando estemos no noso concello e nos veñen máis baratos ou contratar personal directamente desde o concello na medida que che permita os plans de estabilidade do goberno central. Se podría facer sin ningún tipo de problema. A realidade económica ahora mismo é mala por eso, porque se gasta máis, sobre todo as percepcións dos concelleiros que desde o ano 2007 pois son moi importantes e, por tanto, non dá o que dá. Claro, se eu dedico a unha cousa non podo dedicar a outra. Este tipo de eventos, agora hasta financiamos, non, a cantidade simbólica, pois estamos falando de 500 euros, para un equipo de dardos que vai ir a Seúl. Bueno, moi ben, vai o equipo de Neda, me parece ben, é simbólico, eso non é. Sí. Sin embargo, non axudamos aos equipos de Neda. E eu teño que aquí prácticamente falar dunha especie de populismo, no? No ano 2012, as entidades locais se expideu un esforzo económico ás asociacións de veciños, sociedades deportivas, donde prácticamente todas, se puxeron a pagar a súa luz e os gastos corrente que tiñan no agua, que, por certo, sí que sigue pagando o Concello. Bueno, pois, ese esforzo supostamente se iba a compensar. O Neda, o Rápido de Neda, incluso, se chegou a un acordo, pois, se paga a luz e se non se dá a subvención anual. A realidade é que cando o Neda sube a Primeira Regional, tampouco é unha cousa de Primeira División, se fai un homenaje, se firma no libro de ouro, pero económicamente seguimos prácticamente no mismo, se vai pagar os autobuses. Eu creo que temos que axudar o deporte de base, temos que priorizar o que son os gastos no Concello, e iso non se está facendo. Se fai política de alto standing, bueno, moito de marketing, pero a realidade de Neda e os veciños o que viven ali é outra. Eu creo non, vamos, se debe correxir. A situación económica non é boa, a pesar que temos que ter en conta que no ano 2007, cando o señor Cabezón entra de alcalde, sube os impostos prácticamente do IBI o 40%, iso foi reconocido. Sube o valor catastral neste ano, somos o único concello da comarca, quitando as Pontes, que sube o valor catastral o 10% no presente exercicio económico, e vai subir hasta o 50% do valor do mercado. É certo que este ano na contribución que chama a xente no IBI non se vai notar, o tipo impositivo non subeu, pero non sube o tipo impositivo, pero si suben outros tipos de impostos ou temas sociales que nos perxudican moito máis. O subsidio de desempleo do maior de 55 anos ten en conta o valor catastral da segunda vivenda, o 4%. Nas becas se conta o valor catastral dos inmuebles que ten unha persona. Pois en todas que son temas sociales, pois nos está perxudicando. Eu creo que, a pesar de subir os impostos, ese déficit non deberá haber ocurrido. É certo que se baixou a deuda viva do Concello, pero porque por imposición do Goberno Central, que se nos chega a ser, pois, en vez de 1,5 millón, estaríamos nos 2 millóns de deuda. Afortunadamente estamos nos 900.000 e ben nos chega. Bueno, pues veremos cómo evoluciona tanto el área económica como el área urbanística, sin duda, con ese plan que está pues ahí a punto de consensuarse. Todo pendiente de esa reunión entre los diferentes partidos. Bueno, Ángel Alvariño, portavoz del PSOE en Neda, ha sido un placer tenerla aquí una tarde más. Gracias. Muchas gracias a vos, Fernando. Y a ustedes también, gracias por su atención. Ya saben que también nos pueden seguir en internet. Estamos en tvferrol.es, nos pueden ver en directo y también en diferido a través de televisión a la carta. Gracias por estar ahí y hasta luego.